Despertar en Samos é acordar nun auténtico retiro espiritual. O concello medrou cando o seu mosteiro. Samos ten orixe toponímica no termo Sámanos, que é como se designaba o lugar de concentración dos monxes cenobitas. O mosteiro fundouse no século VI, durante o reinado suevo. Moi preto do convento, temos a capela do Ciprés, un templo que lle debe o nome á árbore que ten plantada ao seu carón. A capela é de estilo mozárabe e cando se construíu a finais do século IX, a tradición mandaba plantarlle ao lado un ciprés, unha árbore moi ligada á cultura celta, cuxas fondas raíces simbolizan a conexión co inframundo. Seguindo as frechas amarelas, chegamos a Sarria. Non existe consenso sobre a orixe deste topónimo, mais si se ten constancia de tribos prerromanas que habitaban esta comarca e que se coñecían co nome de Seuros. Os vascos comparten aldea con este nome, cuxo significado, traducido da lingua éuskara, ven sendo sobre o arbusto. Deixando atrás o asentamento dos Seuros, atopamos o lugar de Barbadelo. O topónimo desta aldea histórica mencionada no Códice Calistino é moi curioso. Aínda que se descoñece a orixe do termo, está presente na lingua viva cando se fala do frío Barbadelo, vento nocturno e fresco. Uns kilómetros máis adiante damos co Mercado da Serra. O nome fai referencia a un importante punto de intercambio de mercadorías. Neste lugar montábanse postos por parte da poboación xudía de Portomarín, coa intención de estafar os peregrinos. A andaina desta segunda xeira remata aquí, na aldea de Portomarín, noutrora maldita. Hoxe aconsellamos parar na súa ponte para reflexionar ou descansar, porque aínda quedan moitos kilómetros por percorrer ata abrazar o apóstolo.